que hoxe eu penso que ides non sei como dicir, aprender ou descubrir cousas que seguramente moita xente non se vai enterar polo que vos dicía antes, que non van ler a convocatoria, non se van fixar en detalles. E xa vos digo eu que o baremo pouco ten que ver, algo sí, lóxicamente, pero pouco ten que ver co que estamos acostumados agora as oposicións e o baremo das oposicións, é dicir, cambia bastante e hai cousas que cambian moito. E entón nada, xa digo, hoxe vai haber moito concurso de méritos. Xa sabedes, o luns hai mesa sectorial sobre concurso de traslados, concurso de orientación de primaria e o concurso de méritos. Xa vou directamente abrir o baremo do concurso de méritos, que xa o teño por aquí. Ben, o primeiro que veis aquí di que resulta razoable, en aras de garantir os prazos previstos na propia lei, incluir nas bases da convocatoria a posibilidade de que a comisión de selección non avalíe aquelas solicitudes de participación que, á vista da puntuación que teñen esas solicitudes, carezan de posibilidade de obter unha das prazas convocadas. Por esa razón, estableces na convocatoria un algoritmo, xa empezamos aquí con cousas matemáticas, así que xa empezamos mal, un algoritmo para determinar o número mínimo de solicitudes que serán avaliadas en cada especialidade en función do número de plazas convocadas por cada. A ver, isto así, eu que estou acostumado a ler convocatorias de oposición e estas cousas, pois isto, hola Raquel, isto eu nunca o vi, sinceramente, o de que haxa a posibilidade de que non todas as instancias sexan avaliadas. A ver, quitando iso a broma esta, ten certa lógica, está ben, porque eu entendo que as persoas que participades no concurso, entendo que queredes que o concurso sexa o máis áxil posible e que se resolva o máis axiña posible. O mesmo a consellería quererá resolvelo o máis axiña posible. Entón, como di aí Melgaso, podedes facer comentarios no chat, que hoxe vou ir lendo todo. Parece efectivamente, como di Melgaso, algo normal, non? É dicir, se ti tes un algoritmo e a partir de certa puntuación sabes que é imposible que esas instancias gañen o concurso, por decirlo de alguma maneira, pois o que fan é, pois xa non nos avalían directamente. É dicir, se tes 500 instancias con un 7 e hai 40 prazas, para que vas a avaliar as instancias que teñan menos dun 7? Vale, o algoritmo dese 7, por exemplo. Bueno, así que nesta convocatoria, como van sendo habitual nas convocatorias dos procedementos selectivos por ingreso nos corpos docentes que imparten ensinanzas reguladas na Lei Orgánica de Educación, establece a posibilidade de acreditación do coñecemento do galego para aquelas persoas que non poden facelo a través do requisito este do CELGA 4. É dicir, isto significa que vai haber proba de galego. Isto da proba de galego foi algo que xa falamos moito, que estaba a asesoría da Xunta, pois, decidindo se isto podería ser legal nun concurso de méritos, facer unha proba. Ao final, hai proba. Proba de galego. Non sei cal é a vosa opinión, non sei se a queredes poñer aí no chat. Para min, desde logo, non tiña que haber proba de galego. Non hai proba de catalán en Cataluña, non hai proba de éuscaro no País Vasco, hai proba de galego en Galicia. Eu penso que non debería de habela e non pasaría nada se non houbese, pero é o que di a consellería, que vai haber proba de galego, que entendo que vai ser xusto cando saian, despois de que saia a lista de admitidos definitiva. Sería o lógico tamén, xa veremos despois, pero en principio sería así. Exame de galego para todos? Non, para que non acredite o CELGA 4 equivalente. Só para os que non teñen CELGA 4, efectivamente. Eu creo que iso é dar facilidades aos de fora, como a sempre. Bueno, iso xa engadiu Melgaso. Eu só digo que non debería haber proba de galego. Xa me estades entendendo, creo, non? O sea, as prazas para quen traballa aquí. É daqui. E sabe galego. Máis cousas. Pola súa vez, no referente ao baremo do concurso de méritos, isto tamén é novidade. Na epígrafe 2.1 do baremo sobre a valoración da nota media do título de delegado por ingreso no corpo, valorarase de ser o caso a nota media das titulacións declaradas equivalentes pos efectos de docencia. Isto a moita xente lle vai parecer que non é xusto.
e tedes ou podedes ter razón que efectivamente non parece moi xusto, vale? Que pasa? Que é unha sentenza, como vedes aí, vale? Estou só aínda nos preliminares da orde. É por unha sentenza, entón teñen que puntualo sí ou sí. Vale? Isto non é negociable. De feito, unha cousa que xa vos aclaro, hai moita xente que pensa, se pensades así, é porque vos empezastes a informar sobre isto agora. Porque a xente que levades tempo vendo aquí os meus vídeos na canle, a xente que lea a información do único sindicato que realmente leva tempo falando disto, penso que xa sabedes cal é, non fai falta que vos lo diga. Se listes algo desto ou me vistes a min aquí falando, eu levo desde, e o sindicato igual, desde decembro do ano pasado, falando sobre o concurso de méritos. Lembrades que en decembro un día chegou un borrador e de repente eu fixen un directo. Dali a pouco chegou outro borrador. Lembrades que eses borradores enviaban aos sindicatos cunha marxe de 0 minutos para poder analizar porque a mesa era o día seguinte. Lembrades todo iso? Pois non lembrades, conto-volo eu. Entón, eu entendo que haxa xente que na súa cabeza teña que a mesa que hai o luns, a mesa sectorial que hai o luns, é para negociar todo isto. Non. O baremo do concurso de méritos ven imposto xa polo Ministerio. É así. Eu aquí fun informando dos sucesivos cambios que houbo, o sindicato no que traballo. De feito, onte vou ensinar. Eu xa sabedes que non me gusta moito sacar aquí o sindicato, pero neste caso hai que facelo. Onte publicouse isto. Todo isto que aparece aquí arriba son todos os pasos e reunións que houbo. Todo isto que vedes por aquí. Entón, se queredes ver como se fraguou este borrador que agora estou analizando, aquí tedes a información e os pasos polos que pasou todo isto. Entón, as persoas que pensades que na mesa do luns de repente van a aparecer moitas novidades, olvidadevos, non é así, non funciona así isto. Isto xa falei, que me dicides por aí? Anda de traca, claro que non me podo creer, se non hai exame só debía presentarse méritos en todos os aspectos. Sí, xa falamos diso. A min o que me extraña é que Galicia e País Vasco fan concurso de méritos en datas diferentes co resto do país. Iso é porque, por exemplo, Galicia conta resolver o concurso moito máis rápido que outras comunidades autónomas que... A ver, aquí vai haber, digamos, vamos a chamar dous sistemas. O sistema das comunidades con lingua propia, vale? Ese sistema. E despois hai un baremo común que eu xa analicei aquí tamén, que vai ser o que se aplique no resto de comunidades autónomas que non sexan estas con lingua propia. Ese baremo é incluso un pouco diferente. Xa vos direi algunha diferenza que vai haber ao borrador dese baremo, que ainda non está publicado. Pero, por exemplo, da nota media, nese baremo común para todas estas comunidades autónomas que van por outro lado, a nota do expediente ten 3 tramos. Aquí en Galicia vai ter 2. Vale? Que é iso do algoritmo de autoprogramación? Do algoritmo xa falei. Despois se sabe outra vez falei un pouco máis. Pero o algoritmo é unha maneira para facer o concurso máis áxil e que se resolva máis rápido. Así a simple vista, ao principio pode parecer unha cousa en plan... ¡Uah! Pero non está mal, está ben. O da autoprogramación ainda non falamos despois. Fan a proba unha de galego unha vez rematado o concurso, logo se non aproban que fan coas prazas. Diso imos falar tamén algo. Seguimos. Outra cousa importante, no epígrafe 2.4 do baremo relativo aos certificados de nivel avanzado ou equivalentes das escolas oficiais de idioma, valoraránse a certificación de escola de idiomas de nivel avanzado C1 e C2. Que ninguén agora veña aquí dicir «Ola, non puntuou B2 elevada...» Levamos aquí dicindo que non puntuou B2 desde antes do verán. Desde antes do verán. De acordo ao Real Decreto, así como as equivalencias establecidas no anexo 2 do Dito Real Decreto. Non hai equivalencias do C1 e C2, pero vale. Ademais, valoraránse as certificacións dun nivel de competencia lingüística C1 e C2 segundo o marco común tal. Estos son os Trinity, Cambridge, Camões e todas estas cousas. Despois digo exactamente cales son os que puntúan destes títulos. E como vedes,
isto tampouco é un capricho, nin se vai cambiar na mesa porque é unha sentenza. Vale, o de que puntúe Cambridge, Trinity é unha sentenza, e a Consellería fai ben incluindo aquí, é que non pode facer outra cousa. Despois do tema C1, C2, imos falar un pouco máis pa diante porque ten un pouco de tela o tema tamén. Máis cousas, código de procedimento é D001B, isto é novo. O código que había agora para as oposicións era D001A. Agora vai ser ED001B. Entendo que vai ser un novo procedimento na sede electrónica, que vai ser o que ides ter que usar, vai ser a instancia que ides ter que presentar para presentarvos. Código de desagregación por especialidades e quendas que a continuación se indican. Aquí son as prazas. As prazas tamén xa temos falado aquí, xa se publicaron hai meses no BOE, no DOGA. Entón tampouco vou dicir nada das prazas, xa sabedes cada un mirar as súas. Andando. As prazas reservadas para as persoas con discapacidade que resulten sen adxudicar acumularanse as de libre, lle chamábamos antes, non? É dicir, que as de discapacidade se acumulan se non fosen dadas, vale? Máis cousas. Aquí marquei isto do Real Decreto 270/2022, que vos vou mandar aí ao chat tamén para que o vexades. RD 270/22. Este é o Real Decreto base, o que vos vou poñer aí no chat, no que se basea este concurso de méritos. É neste, vale? Non é noutro borradores que anden por aí, non, é o que poña aquí, vale? Que dices aí? Agora, pasan para libre, cando Dios dispone hasta el diablo obedece. Vale, entón iso aquí nada, marqueino simplemente por iso, para que teñades en conta que este baremo está baseado neste Real Decreto 270/2022. Máis cousas. Isto tamén é moi curioso. Aquí dinos, todas as condicións e requisitos de participación relacionados nesta base deberán posuírse no día en que remate o prazo de presentación de solicitudes e manterse hasta que se toma de posesión como funcionario de carreira. Así a simple vista non chama a atención, non? O sea, isto é algo normal, habitual, é dicir que os requisitos haxe que telos cando se peche o prazo de participación, como en case todas as oposicións. Aí din menos o de galego, non sei por qué. O de galego, en teoría, terán que facer o exame nada máis se publiquen os admitidos definitivos, hai que facer o exame de galego. Outra cousa é que aquí a convocatoria poidamos entender aí unha cousa rara, en plan de que parece que dan a entender que se vai facer despois. Eu penso que non, que o van facer como a sempre. É dicir, cando xa a lista de admitidos, pois farán o exame de galego. Pero é curioso isto por unha cousa que ides ver dentro de nada, e que os vou ensinar en breve. Entón agora quedadevos con iso de que os requisitos ao final do prazo de presentación de solicitudes. As persoas que non poden acreditar o coñecemento galego de acordo co establecido no parágrafo anterior poderán ser admitidas condicionalmente no concurso de méritos e deberán realizar unha proba eliminatoria. Esta é a famosa frase que vos digo que parece que podemos entender aí como que a proba de galego se fai despois, tal. Eu penso que é unha mala redacción e que vai ser como sempre. En Cataluña piden ter o idioma antes da convocatoria. Sí, para que xo dixen antes, en Cataluña non hai proba de catalán. Entón tens que ter, supoño que te pedirán o C1, tens que ter o C1, sí ou sí. Pero xa dixen, a ver, que non debería haber proba de galego, pero é que hai C1, sí, efectivamente, piden o C1. Máis cousas. A autobaremación, que preguntaba alguén por aí sobre a autobaremación. No que se refire á autobaremación, fixadevos o que vou ler agora para que vexades o que lle chaman autobaremación, porque é de coña. O persoal aspirante deberá cubrir, fixadevos que autobaremación cando tens que cubrir ti, pero bueno, deberá cubrir no apartado de experiencia docente previa o número de anos e meses que alegue segundo establecido nas bases desta convocatoria, é dicir, ti mesmo pos o tempo traballado que tes. E a aplicación web calculará automáticamente a puntuación en función do que ti lle poñas. Aquí podes mentir se queres, eu non vos lo recomendo porque se mentides, vamos excluir se vos pillan. A puntuación que se deu conforme co período temporal declarado responsablemente polo persoal aspirante, é dicir,
autobremación daquela maneira, porque tens que poñer ti o tempo traballado. Eu, sinceramente, non o entendo tampouco. É dicir, a Consellería, digo que non o entendo con respecto á xente que estades traballando ou estamos traballando aquí en Galicia. É dicir, se a Consellería xa ten os meus datos do tempo que traballei aquí, por que coño non me autobarema realmente? É dicir, se sabes que traballei X anos, pois que xa me apareza sin eu ter que meter nada, porque ti xa o tes, directamente a puntuación que mides dar. Non entendo por que non pode ser así, cando, por exemplo, no concurso de traslados sí que é así. No concurso de traslados automáticamente xa aparece xa a puntuación. Entón, Cataluña pide entero idioma antes da convocatoria C1, tal, xa vi. Eso non se pode loitar na mesa, o que, concretamente? Pensade que falo moi seguido e pérdome, entón non sei a que te refires de loitar na mesa. Como fixeron en Cataluña para abrir a convocatoria tan rápido? Bueno, pensa que foi non hai tanto porque aínda está en prazo, Galicia seguramente abra dentro de non moito tampouco. Entón, Cataluña pasouse algunhas cousas do borrador polo forro, pero bueno, aí teñen a convocatoria. Quitar o do exame de galego. A ver, eu sei que o sindicato no que eu traballo vai comentalo na mesa e vai dicir que o exame de galego, a proba de galego, que non pinta nada. Que a Consellería admita? Non o vai admitir porque só foron eles mesmos quen investigaron para que se a proba se podía facer ou non. É dicir, a Consellería foi a que acudiu a asesorías para ver se nun concurso de méritos tiña sentido ou se podía facer unha proba de exame. Entón, vai haber sindicatos que non, pero no que traballo eu, xa vos digo eu, que sí que vai pedir que se quite a proba de galego. O caso que faigan, eu xa vos digo que non van facer, pero ojalá me equivoque. Despois aquí di que a aplicación web tamén calculará automáticamente a puntuación correspondente ao apartado de formación, pero, outra vez o mesmo de antes, unha vez que o persoal participante cubra o número de cursos que posúe de acordo aos requisitos, Entón, chamanlle autobaremación cando realmente non é autobaremación, e tampouco entendo, igual que na formación, se a Consellería xa ten os meus cursos, por que automáticamente os que xa están aí no expediente, igual que no CXT, por que non se me bareman xa automáticamente, me aparece a puntuación e non teño que andar metendo eu? Bueno, eu non sei se lembrades tamén que o ano pasado houve un prazo para que o persoal interino sustituto, para que o persoal funcionario en prácticas actualizara o expediente. E todos, se lembrades naquel momento, pensábamos que era con vistas ao concurso de méritos. Pero, joder, se eu naquel momento xa che metín iso, porque ti xa non mo baremas automáticamente, se xa o tes. Entón, bueno, isto da autoprogramación, cando abra a aplicación e poidamos acceder, pois xa explicaremos como é. Farei un vídeo, por suposto, de como escribirse no concurso de méritos, gastareime aí unhas poucas pelas inscribíndome en algún concurso, e aí pois xa veremos como funciona todo isto, pero bueno, así lendo, pois parece un pouco raro. Se realmente queres axilizar as cousas e te sacas un algoritmo da manga para axilizar o tema de que vai máis rápido, hostia, que non irías máis rápido se non tes que andar comprobando ya toda a xente se o que pon é verdade. Porque se ti xa o faz de oficio e o calculas de oficio, non tes que ir comprobando ya a xente se está ben ou non o que pon. Aquí, a comisión de baremación vai ter que ir mirando se está ben os datos que se poñen. Máis cousas. Bueno, que vos dicía antes, a mesma autoprogramación realizada polo persoal aspirante quedará supeditada a posterior verificación pola comisión de selección. Bueno, tan lógico, non? Creo que o que habería que loitar é o que di Pablo, que a experiencia computa automáticamente cos datos persoais. Sí, a ver, esa é outra das cousas que imos pedir na mesa nós, lóxicamente. Como non hai ningunha opción de suspender, na quen de discapacidades con presentarse xa bastaría? Sí, na quenda de discapacidade depende dos que se presenten, pero se ti só te presentas ti e hai unha praza, pois máis claro auga. Incluso ainda que non teñan titulación relacionada, home, os requisitos tens que cumplilos, se sen requisitos xa non te van a admitir. A movida é que porque hai quen de discapacidades e só se piden méritos. A ver, iso é por lei, no punto pelota, é dicir, o da quen de discapacidades ten cabelo.
vale? O sea, é por lei, teñen dereito, non vexo ningún problema aí. O sea, de feito, se o pensades, se vos fixades ben, non hai tanta quenda de igual como debería haber se ten que ser o 7%, Pero bueno, iso xa vos digo eu que é porque fixeron aí un rollo, calculan a porcentaxe do 7% en función de toda a oferta de emprego, é dicir, contando as prazas tamén do concurso oposición do 23. Entón, no concurso oposición do 23 sí que probablemente veredes moitas prazas de D. Ter unha licenciatura, non sei a que te refires co ter unha licenciatura. Igual considero non sabe o tempo traballado se apunta alguén que traballa en Madrid. Sí, pero Georgina, eu estive falando en todo momento do tempo traballado para a Consellería e dos cursos que a Consellería ten teus no expediente teu da Consellería. Iso está aí xa. É dicir, vale que unha persoa que traballou en Madrid, lóxicamente, a Consellería de Oficio non pode baremarlo porque non vai saber. Pero a min, por exemplo, sí que me pode valer máis de oficio porque sabe perfectamente o tempo que levo traballado e xa o poderían calcular automáticamente. Iso é o que me refiro, o tempo traballado en Galicia, non en Madrid. Quenda de estamos en loita, fartos de comentarios contra nós. Bueno, eu penso que non fixe ningún comentario contra a quenda de, só expliquei o que hai, que ten que haber quenda de porque ten que habela. Non hai máis complicación. Pero entendo que simplemente con DNI saben que quen somos teñen o noso expediente. A ver, sí, pero co teu DNI a experiencia en Madrid, por exemplo, non a van saber. Co teu DNI saben os datos que teñen porque traballaches en Galicia, por exemplo. Pero, bueno, penso que iso está claro, non me vou parar máis aí. No suposto de participación no concurso de méritos por máis dunha especialidade do mesmo corpo, unha solicitude por cada especialidade. Disto tamén xa temos falado. Hai que pagar cada especialidade por separado, se son do mesmo corpo. Son distintos tamén. Sen prexuízo anterior, a solicitud de actualización do expediente persoal e documentación xustificativa dos méritos alegados realizarase unha vez. É dicir, se te presentes a varias especialidades, non fai falta que actualices o expediente para cada especialidade. De feito, te de cuidado porque só van contar a última actualización que fagades, para que me entendades. E vais a facer esta actualización, xa o vedes aquí, co código do procedimento ED011A. Este código xa nos é coñecido. As persoas que participades no CXT, ou as que participan no CXT, que non creo que haxa moitas vendo este vídeo, pero que saibades que o persoal que participamos no CXT, este é o procedimento que usamos para actualizar o noso expediente. Vale? Polo tanto, por se queredes xa ir familiarizándovos con como ides ter que subir os méritos, vou vos dicir onde podedes ver información sobre este procedimento. Na miña canle de YouTube, aquí na sección de mobilidade, vale, en mobilidade, a ver onde vai, está moi atrás. Nada, vou facer unha cousa para que vos quede máis á mau. Para que vos quede máis á man, vou poñer o vídeo do CXT, que é onde podedes informaros sobre este procedimento. Vou no poñer de primeiro. A ver. Mirade, poño aquí de primeiro. Bueno, entón agora aquí, para que vos sexa máis fácil de atopar. Benvidos, benvidas a un novo vídeo onde vos vou explicar. Xa o tedes aquí, vale? En mobilidade, o primeiro vídeo que aparece, aquí vai haber un momento no que eu empezo a actualizar o expediente, vale? A ver onde está. Isto é, vale? É dicir, a partir do minuto... Ponlle minuto 16... Sí, a partir do minuto 16 neste vídeo podedes ver o procedimento este de 011A, penso que era, que vai ser, isto que estades vendo en pantalla, vai ser o procedimento que ides ter que usar para meter os vosos méritos. Vale, así que se queredes botarlle un ollo, xa sabedes onde está o vídeo este, vale? É este procedimento, é de 011A. O requisito é ter un grado de mestrado secundario, por exemplo. Entón, unha persoa pola que ande discapacidade que teña un grado de matemáticas pode presentar historia, e se ninguén se presenta, sacar a praza. Pero iso é en calquera oposición, é dicir, con calquera grau ou licenciatura pode ser o que ti queiras. Pero en matemáticas xa che digo eu que
non sei, primeiro ten que haber praza da quenda de discapacidade, vale? Eu penso que o que fixaron foi poñer prazas de quenda de onde hai xente con discapacidade de interina, comprobado se queredes, pero eu apostaría que é así. Máis prazas da quenda de, así que eu apoio a quenda de. Vai haber máis prazas na quenda de no concurso de oposición, seguramente. Que che de vídeos tes? Uns poucos. Bueno, 200 e algo, creo que hai. Os funcionarios en prácticas poden participar no concurso para outra especialidade do outro corpo. Susana, do outro corpo. Vale. A especialidade ten que ser do outro corpo. Xa farás un vídeo cando saia a convocatoria, eso esperamos. Sí, a ver, vou facer un vídeo específico, pero quero vos dicir que se xa queredes ir familiarizándovos con como é o procedimento para meter os datos, que non é nada sinxelo, pois xa tedes ese vídeo do CXT onde sai. No, porque denunciamos, eso saca... Bueno, aí xa estás falando de cousas que tal. Vale, máis cousas. Todos os datos de identificación como académicos e profesionais que consten no expediente serán empregados na tramitación e valoración de requisitos e méritos. Hola, Isabel. Ou Isabela ou Isabel. Será Isabela profe ou será Isabel a profe. Non sei. Hola. Nos correcta, entre outros, de selección de persoal de xeito que non é necesaria a súa xustificación. Vale, isto pensade, antes falamos da autobaremación, pero isto é a xustificación dos méritos, que non ten que ver co da autobaremación. A xustificación dos méritos é que ti, todo o que teñas no teu expediente en datos persoais, non tens que xustificalo, xa o tes aí. O que non teñas en datos persoais é que metas a través do procedimento este que estábamos falando, o ED011A, todo o que metas aí novo, vale ter que xustificar. Iso é o que nos explican aquí, vale? Máis cousas. No suposto de presentar as solicitudes de actualización do expediente, solamente se admitirá a última. Isto é o que vos dicía antes, vale? O expediente actualizado unha vez, e non fai falta actualizalo para cada unha das especialidades aos que vos presentedes, se sodes desas persoas que vos ides presentar a varias. Actualizaron o expediente dese proceso de hai uns meses. Acabo de consultalo. Supoño que te refires a Antiledo a que alegacións que fixeches cando abriron o prazo deste procedimento que estaba falando eu, que agora ves que che recoñeceron cousas, non? Imagino que te refires a iso. Xa dirás. máis cousas. Isto que marquei aquí parece unha perogrullada, pero polo menos nestas últimas oposicións non o foi. Aquí di: este é o apartado de consulta automática de datos, é dicir, o que vos consultan automáticamente. Aquí xa di: para a tramitación deste procedimento, que é o concurso, consultaránse automáticamente os datos que veñen a continuación, vale? Unha das cousas que consultan automáticamente é o certificado do CELGA 4, o equivalente, que fose expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. Que pasou o ano pasado? Que pasou o ano pasado nas oposicións? Que moita xente entendeu que autorizabas a consulta do título de galego que fose e xa estaba. Pero que pasaba? A xente que tiña os cursos de iniciación e perfeccionamento do instituto, o certificado que che dan no papel de que tes o CELGA 4 no instituto, eses non son de consulta automática. De consulta automática só son os que emitan a Secretaría Xeral de Política Lingüística. Entón, vos, se tedes dúbidas de se o vosso título de galego está emitido pola SXPL, achegadeo. Se tedes dúbidas, achegado, porque senón vai pasar do ano pasado. O ano pasado houve non sei canta xente, pero tropecenta xente excluída porque non achegou o título de galego porque pensou que o consultaban automáticamente. Foi unha novidade destas últimas oposicións, aparece de novo aquí no concurso, e xa veredes como vai haber xente que vai sair excluída e vai se pegar un bo susto, porque te pegas un susto cando estás excluído, por non achegar o título de galego. Eu aquí xa o dixen, vale? Xa o dixen xa o ano pasado tamén, pero que máis dicides por aí? Hola, son Ana. Xa estaba adormiñada. Pois vou te despertar, Ana. Xa verás. Pero tardar un seu 75 horas por cada un deses papelitos. Cuidado que esas 75 horas aquí non puntúan, Non sei se vou falar diso, que non me acordo se o marquei para explicárvolo aquí,
Pero os cursos de iniciación e perfeccionamento aquí non puntúan no concurso de méritos, valenvos para presentalo como que tedes coñecemento de galego, pero só para iso. Entrei no Twitch hai pouca. Vale a pena participar no concurso excepcional se non tes experiencia? De participar os métodos de formación académica xa se me inclui no expediente persoal? Vamos a ver. Vale a pena participar no concurso excepcional se non se ten experiencia? Non. Sinceramente. Se non tes nada de experiencia, habería que ir tamén analizando especialidade por especialidade, ver se en algunha pode haber moita xente que non teña experiencia, pero vai ser, non sei, eu penso que non existe. Entón, primaria. Ti en primaria só colla lista e mira a pila de xente que hai en primaria, a pila de xente que ten experiencia, é dicir, calquera deses, por moi, aínda que teñas ti os 8 puntos restantes do baremo, eu penso que calquera che pasaría. Entón, lóxicamente, a decisión vosa é que, como vedes, estáme costando, non? Porque a min o de dicirlle a alguén que non vai a unha oposición, pois non, eu son do contrario. Vaite que, joder, quen sabe? Pero aquí non vos podo dicir que sen experiencia, pois é fácil sacar a praza ou que ides ter praza. Non. E despois, os méritos de formación académica xa se me incluen no expediente persoal. Se non sacas praza, vas seguir sen existir para a consellería. Se non estás de sustituto aínda, me refiro, tal, porque isto non dá dereito a entrar nas listas, o concurso. Entón, de iniciación e perfeccionamento po CXT, sí. Eses años, imagino que tamén. Po CXT, sí. 70 prazas consolidación, creo, gracias. Sí, a ver, pero 70 prazas, ti colla lista, vai haber moitas máis de 70 persoas que teñan os 7 puntos de experiencia en primaria, moitísimas máis. Cantos anos de experiencia mínimo aconsellas? Pa que? Pa presentarte? Eu iso non vos lo podo aconsellar, porque tería que ser, a ver, na especialidade, analizar a lista de sustitutos desa especialidade. Eu iso non é algo que deba dicirvos eu, sabes? Porque eu podo che dicir, vos con X experiencia, a partir de X experiencia é recomendable que te presentes. E igual resulta que nunha especialidade ou noutra comunidade con menos puntuación entrabas. Eu non podo. Eu entendo que fagades esas preguntas, pero iso non o preguntedes, porque se alguén se atreve a contestarvos iso de dicirvos que con que puntuación mínima debedes ir ao concurso ou non, ten que ser un chupatintas. Alguén que buscare sacar algo, algún beneficio ou algo, porque, sabes, se tes, tamén depende da situación de cada un, é dicir, se tes 4 anos de experiencia e tes 4 puntos de experiencia, bueno, fache falta máis de 4 anos, pero xa me estás entendendo. Se tes 4 puntos por experiencia e tes todo o resto de puntuación do baremo a tope, hostia, pois eu igual me presentaba, pero claro, alguén que teña 4 puntos de experiencia só, que non teña nada máis, pois eu que sei, que lle dices a esa persoa que se presenta, que é complicado. O non xa o tes, o algoritmo xa decidirá se te bareman ou non, efectivamente. Non é obligatorio presentarte aínda que non estes na lista? Eu estou en lista sen consolidar. O concurso de méritos, que é o que estamos analizando hoxe, non dá ningún tipo de dereito a entrar en listas, nin a sair de listas, nin a nada de nada, así que o de obrigatorio presentarse aínda que estes en listas non ten sentido, non? O sea, despois imos falar diso tamén, que teño marcado aquí. Prazo de presentación. Se estades en Discord, ides vos enterar do prazo sí ou sí, porque Discord é esa aplicación que automáticamente che envía unha notificación ao móvil cando consella publica algo. Entón, ides vos enterar sí ou sí. Entón, consello, sinceramente,
instalade Discord no voso móvil, que esta aplicación que estás vendo agora mesmo na vosa pantalla, e unha vez que teñades instalado Discord, bueno, eu supoño que xa casi todo o mundo estará en Discord dos que estás vendo isto, pero os que non esteades, mando-vos aí unha invitación, porque despois de instalar Discord no voso teléfono móvil, que xa sei que cando a instalas apareceche aí que estás instalando unha aplicación, non sei que pon, espera, pon que estás instalando unha aplicación Discord. Pon isto, non? Así de Discord chatea, habla e une. Entón parece que estás instalando aí algo de chatear, de ligar, no. Eso non ten nada que ver, vale? De feito teño que actualizala, me pon aquí. Entón unha vez que instaledes esa aplicación, pulsades na ligazón que vos acabo de mandar no chat e xa entrades en Discord, vale? E xa vos digo, aí sí que estando en Discord é imposible que se vos pase o prazo do concurso. A non ser que se vos estropee o móvil ou se vos estropee a aplicación. Máis cousas. O algoritmo famoso. Aquí tedes a explicación do algoritmo. É dicir, se o número de prazas da especialidade é de 30 ou máis, van multiplicar o número de prazas por 4. Vale? Ese é o algoritmo que fan para ver as instancias que despois van baremar. É unha cousa un pouco rara, pero ten lógica, xa analizamos antes isto, vale? Ten lógica o do algoritmo para axilizar o proceso, porque senón, o sea, para que vas baremar instancias que teñen puntuacións de 1, 2, sabendo que o mínimo vai ser, segundo o algoritmo, pois un 7. Canto durará o proceso? Ven aquí tamén. Ven aquí. Imos agora a iso, creo xa. É que ven o lío que vos dicía antes. Se lembrades, falábamos que os méritos había que telos como maxi, había que telos no prazo de cando remate o prazo de presentación de solicitudes, hai que ter os méritos, cumprilos, vale? En cambio aquí os requisitos, non sei se dixe méritos, os requisitos, repito. Cando remate o prazo de presentación de solicitudes, os requisitos tens que telos cumpridos nese momento, cando remate o prazo. Pero aquí di, todos os méritos alegados deberán estar perfeccionados é a data que che poña no certificadito, perfeccionados no día de publicación desta convocatoria no Diario Oficial de Galicia. Así mesmo, todos os méritos alegados deberán ser justificados cando remate o prazo de presentación de solicitude. Isto para min, eu non sei se segue aínda xente vendo isto, pero se hai xente vendo isto e alguén quere poñerme no chat por que se establece esta diferenza entre requisitos e méritos alegados, é dicir, por que os requisitos hai que cumprir cando remata o prazo de presentación de solicitudes e por que os méritos hai que cumprilos cando publica o convocatorio no DOGA. Eu, sinceramente, non lle vexo ningunha explicación, nin sei o motivo, nin teño idea de por que fan isto. O lógico sería que tanto os requisitos como os méritos os teñas no peche do prazo de presentación de solicitudes, como se fixo toda a vida de Nuestro Señor. Non sei. Polo menos nestas últimas oposicións. Reclamacións contra as puntuacións provisionais. Isto marqueino porque simplemente me parece interesante que saibades que ides ter un prazo para reclamar se hai erros, vale? De baremación e todo isto. Posibles empates, isto tamén o marquei, pero non vou explicar aquí porque é unha tontería, pero se vos vedes involucrados nalgún empate, que saibades que a propia convocatoria establece como se desempata, que é por orden de apartados, de epígrafes, de subepígrafes, etc. Vale? Presentación de documentos, isto tamén non entendo esa diferenciación. Non, eu tampouco. Eu tampouco entendo. Exámenes in extremis de Trinity e demais organismos. Vale, pode meter sentido, pero que máis dá poñer o mesmo prazo que sexa cando remate o prazo de presentación de solicitudes, que vas ter igual exámenes in extremis de Trinity nese momento como se faz o rollo como está aquí na orde. É dicir, exámenes in extremis vale ter si ou si. E xente facendo mestrados Trinity tarda moitísimo en dar os títulos. Pois se tarda moitísimo non vai chegar nin para cando se publique no
no DOGA, nin pa cando remate o prazo de presentación de solicitudes, se tarda moito en dar os títulos. Pero, bueno, e non creo, a ver, sinceramente, non creo tampouco que a Consellería estea pensando xustamente nos trínites para poñer iso. Non sei, algunha explicación terán, isto lóxicamente vaise preguntar na mesa sectorial o luns, e a ver que contan. Por certo, que non vos acordei, eu vou ir a esa mesa sectorial do luns. Entón, ese luns, xo tedes aquí en Discord, que estábamos falando antes, aquí en eventos, xa tedes o evento, xa hai xente que se uneu, o evento, porque, lóxicamente, se vou á mesa sectorial o luns, pois, toda a información que obteña da mesa sectorial vou vola contar no directo que teño o luns ás 8 da tarde, un pouco máis cedo que hoxe, porque o luns non é fin de semana, entón hai que facelo máis cedo. Entón o luns ás 8 da tarde resumo vos o que falamos na mesa sectorial do luns sobre o concurso de méritos. Convocatoria. Que decides por aí? Quen hace exámenes antes del 21 de noviembre de C1 de algún idioma? Pois non sei. Se vas á mesa preguntes a diferenza. A ver, todo o que vos estou dicindo aquí, que hai dúbidas e tal, iso ímolo comentar. Vale. Non pensé, bueno, iso igual non sabedes, pero non pensedes, polo menos o sindicato no que eu traballo, non sei o resto que fai, pero non pensedes que imos á mesa así a dicir o que nos parece o que miramos cada unha na nosa casa, non. Hoxe tivemos unha reunión en Santiago para poñer en común, eu analicei, isto que vos estou transmitindo agora foi o que na reunión é máis o que escribín para comentar na reunión. Entón todas estas cousas que eu vos estou comentando luns na mesa, pois haberá que preguntar. É dicir, non pensedes que é unha cousa improvisada á mesa de que vamos a ir pasear, non. O sea, hoxe eu fun a Santiago, tive unha reunión, estive ali todo o día. O sea, non é chegar á mesa e digo o que me pareza, non. E despois que saibades tamén que os sindicatos, creo que todos os que van á mesa, teñen un correo no que podedes enviar tamén as vosas achegas para a mesa. E de feito, nos hoxe na reunión había unha persoa coordenador que estaba mirando os correos. É dicir, non pensedes que queda aí todo, que mandades cousas a que non se miran. Polo menos nós, non sei o que fai o resto. Porque o 21 de novembro é a data de entrada de solicitudes. David, non sei por que me falas do 21 de novembro. Entendo que me estás falando... Onde viches 21 de novembro? Non sei, é que non sei agora. Xa me dirás, David, por que dis do 21 de novembro. Eu non dixo nada do 21 de novembro, non. O 21 de novembro eu penso que non é cando empeza o prazo dos... non vin a pregunta desa persoa que falaba do 21 de novembro, pero o 21 de novembro xa vos digo que pasa. O 21 de novembro é cando supostamente comeza o prazo do concurso de méritos, pero as comunidades que van todas xuntas e se acollen ao baremo este conxunto que hai. Non sei se me estou explicando. É dicir, ese plazo do 21 de novembro é para as comunidades que fan o concurso todas xuntas, é dicir, iso non se aplica nin para Cataluña, nin para o País Vasco, nin para Galicia, que facemos un pouco por libre, digamos. Entón pode haber aquí en Galicia un prazo, de feito en Cataluña xa está en prazo agora. En Galicia estará no seu momento, que pode ser o 21 de novembro ou non. Ese 21 de novembro é para o concurso que fan as outras comunidades. O daqui cando será? É que o daqui, cando se prevé? E ao principio dicíase a primeira data que se falou foi sempre setembro ou outubro, pero como houve cambios no baremo durante o verán, houve moita historia durante o verán, se lembrades tamén, entón despois falouse de outubro ou novembro. Eu agora sigo escoitando outubro ou novembro, non escoitei outra cousa, pero non vos preocupedes porque na mesa tamén imos preguntar, lóxicamente. Presentación de documentos, isto é a documentación que teñen que aprobar as persoas que superan as oposicións. Sempre teñen que entregar certificado médico, declaración responsable e o dos delitos sexuais se non autorizache na inscripción da oposición. Entón aquí é igual, hai que entregar documentación. Alguén preguntaba isto antes, coa finalidade da adxudicación de cando, creo que era un dos que estás escribindo agora, penso que preguntaba cando se rematará o proceso todo, vale? Xa o tedes aquí, coa finalidade da adxudicación de destino de carácter provisorio para o curso académico 23-24, o persoal que supere o proceso tal terá 2 días, non é aquí, é máis pa diante. Isto é que teredes 2 días para participar no CADP, que en supere o concurso de méritos. Isto tampouco ten lógica ninguna. O sea, por que tes que ter 2 días hábiles? 2 días hábiles telos cando aprobas as oposicións ordinarias e o CADP xa pasou. Pero, joder,
Isto se vai resolver antes do CADP, porque non poden participar no prazo habitual do CADP? Non sei, tampouco ten moito xeito que che den 2 días cando vas poder participar seguramente no CADP. Despois, aquí sí que ven cando se pensa resolver. Di, as persoas que superen o procedimento selectivo convocado polo presente orde non terán que realizar unha fase de prácticas. Verificado que as persoas reúnen os requisitos, patatín, patatán, serán nomeados funcionarios de carreira con efectividade de 1 de setembro do 23. Se te nomean a 1 de setembro do 23, o máis probable é que o concurso estea rematado a finais de maio, por aí. De feito, penso que a data 31 de maio aparece por aquí pola convocatoria esta por algún lado. Pero entre maio e xuño van ter que telo finiquitado. Ou é a intención que teñen, a non ser que de repente lles veñen 5 millóns de instancias e que se demore a cousa, pero non creo. ¿Qué es lo de la competencia digital que tiene grados como los títulos de idiomas? Alguén xa me falou diso, pero iso é algo que ten que ver, penso, coas carreiras novas, non? Algo dos graus novos ou unha cousa así. Entón, como non sei moi ben o que é, e non ven moito a conto agora no concurso, non é iso, é o que é. É que alguén me comentou xa iso da competencia digital docente. Non sei, non estou posto agora mesmo. Exixena para o 24. Pero aquí, onde exixe? Quen exixe? Non fagades de momento caso a cousas que oídes por aí de que van exixir para o 24. Isto recórdame a unhas cousas de cando ían exixir tamén idioma, non sei que idioma exixen a día de hoxe. Algo que van pedir, falase noutras comunidades autónomas, relajadevos. Daqui ao 24 pode acabar o mundo aínda. Non se sabe, non se está negociando nada do 24 a día de hoxe, non sei de onde saen ese tipo de informacións, pero serán informacións interesadas de alguén, academias, non sei. Haciendo cursos, só machino, De momento só machino. Sí que é certo que a min xa alguén me preguntou iso da competencia, non sei que, pero agora mesmo non estou posto. Actividades de formación. Quen supere o concurso de méritos vai ter que facer o curso de galego e o curso de igualdade, que non lles vai vir mal, non, pero, aí está. Outra cousa importante, non inclusión nas listas de entidade de sustitución. Disto xa levamos falado moito, xa dixemos aquí hai non sei cantos meses isto, de que o concurso de méritos non dá dereito a entrar en listas, xa o dixemos moitas veces. Ao non realizarse ningunha proba selectiva, o persoal participante no concurso de méritos convocado pola presente orde non accederá ás listas de sustitución. E chegamos xa ao baremo, que aquí é onde veñen tamén aínda moitas cousas interesantes e sobre todo importantes. Aquí é onde vai haber cousas que deberíades guardar aquí. Iba a dicir apuntar, pero guardar aquí, ben. Eu tamén o escoitei, escoitei no ateu. Asturias, Madrid, Canarias, é o paso que vai o mundo. Non sei, eu para 2024... Mira, estamos en 2022. Ven un concurso de méritos que aínda non sabemos ben como nos imos ter que escribir nel. Ven un concurso de oposición no 23 de estabilización do que aínda non temos nin convocatoria e que ten que vir a convocatoria antes de final de ano. Como para poñernos a pensar no 24, non sei. Baremo. Experiencia docente, máximo 7 puntos. Isto xa está máis claro, non vou dicir absolutamente nada. Hai que ter 10 anos neste apartado 1 para ter os 7 puntos, senón é imposible, porque só che computan 10 anos, entón se tes 10 anos aquí, no segundo apartado só vas ter un 3,5. Entón, vale, só puntúan 10 anos en total. Formación académica, despois vou falar un pouco máis de cada apartado. Formación académica, máximo 3 puntos. Marquei isto porque pode haber xente que, porque eu un día analicei o baremo das comunidades que van polo baremo este único famoso, e falábase de 3 tramos aquí no do expediente académico. En Galicia vai haber 2, vale? Porque pode ser así, sen problema ningún. Isto non vai cambiar tampouco na mesa sectorial, vale? Se o pedisen para este xa estaría especificado. O que? Non sei o que te refires, que xa estaría especificado. O da competencia. Non, para isto que estamos falando non van pedir. Vai coincidir OPO e resolución deste concurso.
A ver, o lóxico é que as persoas que aproben o concurso de méritos ou saquen a praza no concurso non teñan que presentar xa o concurso de oposición e que por iso que o resolva antes a consellería. Outra cousa non tería xeito. Chegamos aquí. Aquí teño moitas cousas que dicirvos e xa vos digo que é o que seguramente non. O que algún sindicato vai pedir na mesa sectorial, vale? Outra cousa despois é o que decida a consellería. Pero o que se vai pedir, dígolo agora moi rapidamente. Aquí di. Por cada certificado de nivel avanzado o equivalente de escola oficial de idiomas, vale? Aquí só di isto, pero xa sabedes que tamén puntúan os de Cambridge e todo iso, que o poñía ao principio da convocatoria e tamén o vai poñer outra vez nas exposicións complementarias que vos vou ensinar a continuación, vale? Pero aquí realmente di certificado de nivel avanzado. Entón, que alguén me diga a min, que alguén se atreva a dicirme que eu non teño un certificado de nivel avanzado se o saquei no ano 2015 e teño un B2. Que se atreva a min alguén a dicirme que eu non teño un nivel avanzado. Eu saco o título e pon nivel avanzado de galego, B2. É certo que pon B2, pero eu teño un nivel avanzado. Entón, se ata agora aquí en Galicia poñía o mesmo a convocatoria das oposicións que poñía nivel avanzado e se tiña en conta o B2, por que non se establece aí unha aclaración que diga por nivel avanzado entenderase os avanzados actuais, é dicir, C1 e C2, lóxicamente, pero que tamén se entenderán o nivel avanzado anteriores ao actual decreto, porque tamén eran niveis avanzados, non? Entón, o lóxico aquí sería, joder, hostia, puntuou C1, puntuou C2, pero non jodas a maioría da xente dicindo que non puntuou B2. Non sei, eu aquí eu teño claro que aquí hai que pedir, e vaise pedir que puntúen B2. Seguramente non entren en razón e non o fagan, pero joder, todo digamos que está non sería ilegal, porque aí pon nivel avanzado. Entón, se eu teño o título anterior ao 2017, no título vai me poñer nivel avanzado. Non sei, a min parecíame moi fácil isto, de incluir aí un punto que diga, pois, nivel avanzado enténdese B2, C1 e C2. B2 dos anteriores decretos e C1 e C2 do decreto actual do día de hoxe. Non sei. Eu non sei que opinades vos. Lóxicamente aquí, claro, vai haber opinións que teña un C1 e non teña un B2, pois porque vai dicir eu non quero que punten os B2. Pero, joder, a maioría da xente ten B2 de toda a vida, entón. Se o concurso resolve máis, colle chou, pois non, o concurso de oposición vai ser en xuño. E vaise resolver o concurso antes do 31 de maio, xa vos lo digo eu. O que conta é que poña avanzado. A ver, non é que sexa o que conta. Eu simplemente vos estou dando unha explicación ou unha argumentación de por que consideramos que o nivel avanzado aquí poderíase entender tamén o B2, non só o C1 e C2. Non sei se me está seguindo. Hai un decreto que fai convalidación, non sei que te refires. Debería puntuar o B2 se sacou este ano, non? Porque é o mesmo. Non, o B2 deste ano é B2. Non é avanzado, é nivel intermedio. E aquí pon avanzado. Entón, o B2 deste ano, aí xa sí que non. O B2 deste ano non é avanzado. En cambio, un B2 anterior ao 2017 sí que é avanzado. Non sei se me explico, é un pouco moi é complicado porque tedes que ter na cabeza os decretos que houbo, como se chamaban os niveis antes. É complicado de explicar. Co antigo avanzado B2 accedes a C1 e 2, non son equivalentes. Pero é que me dá igual. Tú mesmo estás dicindo aí, Marta. Ti mesma. Co antigo avanzado. Avanzado. Aquí que pon por cada certificado de nivel avanzado. Por que non pode puntuar o B2? Se aquí pon nivel avanzado. Non o pode puntuar porque a convocatoria di que só puntúa C1 e C2. Pero bueno, puntúa C1 e C2 só porque fixeron aí unha interpretación un pouco daquela maneira, pero o que deberías pedir é que os títulos B2 de avanzado do plan antigo fagan un papeliño que equivale en C1. Pero é o mesmo que estou dicindo.
Só que sen papeliño, porque xa realmente no título xa che pon nivel avanzado B2. Sabes, é o mesmo. Loitar porque se teña en conta. Non son doados de sacar nin os B2, non sei, o sea, é o que vos estou dicindo, que se vai pedir, pero... Que xa vos digo que está algo moi cerrado, que ven do Ministerio, que... É moi difícil. Claro que se vai pedir, como se vai pedir? Eu son profesor da escola de idiomas, que sei do que estou falando. O sea, sei que alguén que sacou o título antes do 2017 no certificado lle pon nivel avanzado. E calquera que teñades un de antes do 17, mirade, pomos nivel avanzado B2. É claro, aquí non di por cada nivel de avanzado C1, C2, di por cada nivel avanzado. Isto é literalmente o que pon o decreto 276 do 2007. Bueno, seguimos. Aquí, formación. Eu xa o dixen varias veces, xa o contestei varias veces en Discord. Eu entendo que eu, lógicamente, non vou chegar a todo o mundo, non. Pero isto que ides ver agora é un cambio super importante e que a maioría da xente eu me estou temendo que non se van enterar. Si, naquele momento eran os títulos superiores, claro. Bueno, eu vou dicir agora, se iso facede un clip do que vou dicir, é pois compartidillo por aí aos vosos compañeros e compañeras para que se enteren. Vamos a ver, aquí di formación permanente. Por cada curso de formación permanente e perfeccionamento primeiro di superado. Aquí non fala dos impartidos, só fala de superados. Relacionado, non sei se despois da mesa vai poñer tamén superados e impartidos, pero eu digo vos o que hai no borrador. Despois xa vos dixen antes, o luns, cando saia da mesa e analice todo isto, veño outra vez por aquí e conto vos o que falamos na mesa, o que se dixo na mesa e os cambios que hai da mesa, vale? Pero agora mesmo no borrador, superados, só superados, non impartidos, relacionados coa especialidade a que se opta. Isto é unha novidade moi gorda. Antes, nas OPOs presentabas un título, non sei, es de matemáticas e presentas as xornadas de lingua e literatura e puntuábanchas. Agora fixadevos que di relacionado coa especialidade. Tede cuidado con isto que moita xente non vai saber. Agora só van puntuar os cursos relacionados coa especialidade a que vos presentedes. Isto tamén vai traer cola, porque xa me dirás a min quen vai ser o guapo ou a guapa que estea dicindo isto si está relacionado, isto non está relacionado, isto está relacionado e isto non está relacionado. A min pareceme un pouco de comedia, pero é o que pon aí. É o que pon o Real Decreto 270/2022, así que é o que vai ser, xa vos lo digo eu. Valen os de pedagogía, TICs. A ver, aquí di tamén coa organización escolar, as novas tecnoloxías, entón as novas tecnoloxías, os de TIC, pois podenche contar, aplicadas á educación, á didáctica, tal, sí, pero penso que me estás entendendo, non? Había moita xente que iba, por exemplo, ao curso que ten a CIGA de xornadas de lingua e literatura, é que igual era de matemáticas, eses non van puntuar. Vale. Unha filoloxía nun idioma estranxeiro puntuaría nese apartado de linguas. Raquel, non te entendo. Unha filoloxía de alemán puntuaría no apartado de linguas. No de linguas dos de escola de idiomas. Non, porque só che van puntuar de escola de idiomas, de réxime especial, xo pon aí, e van meter os de Trinity e todo isto, pero unha filoloxía que sexa equivalente é como se me puntuase en filoloxía galega como equivalente ao Celga 2. Pois, eu penso que non é. Os diplomas de innovación educativa teríanos en conta? Diplomas de innovación educativa. Un pouco máis abaixo vou vos dicir o que conta. E os de diplomas de innovación educativa non sei se é algo do que aparece aquí, pero eu non o teño moi claro. Despois leo vos o que aparece aquí que conta. Despois, o de non inferior a 3 créditos e non inferior a 10 créditos. Bueno, eu os que ven estes vídeos xa estades superenterados distos, pero haberá xente que non o saiba aínda.
Agora puntúase por curso, non por horas. É dicir, se tes un curso de, imos dicir, 30 horas ou 100 horas, pois 30 horas, 0,2. 100 horas ou máis, 0,5. Por curso. Vale. Sí, Melgaso, pero eu xa entendi o que di Raquel. Digo que se queres se che van dar por equivalente ou unha carreira nunha lingua estranxeira, mételo en linguas. Pois che fixera falta puntuación aí, non, iso non ten xeito. Outra novidade tamén que a min isto sí que non ten sentido ningún, e isto tamén se vai reclamar, xa vos lo digo, o sea, para os efectos desta subepígrafe poderánse acumular os cursos non inferiores a 2 créditos que cumpren os requisitos que se especifican nesta subepígrafe, é dicir, os cursos de entre 20 horas e 29, de 20 a 29 horas, pódelos acumular e cada 2 cursos danche 0,2. Como que cada 2 cursos dame 0,2? Coño, acumula máis horas, porque senón, se cada 2 cursos me das 0,2 con 5 cursos, só teño 0,4. En cambio, con 5 cursos de 20 horas, chego a 100 horas, damo 0,5. Non sei se me está desentendendo. O sea, é que non sei de onde... Isto sí que o sacaron da manga, ou de... Por cada 2 cursos, ala, 0,20. E, pois, bueno, tampouco ten moito sentido que conto mesmo un curso de 30 horas que un de 90. E vai pasar, o sea, un de 30 horas 0,2, un de 90 0,2. Non sei, isto o que o pensou, non sei. E demais programas, proa e demais programas free aí se o admiten como formación. Eu penso que non, Como formación vanche admitir cursos, seminarios, proxectos destes dos centros de PPF, ou, bueno, non me acordo agora como se chaman, pero ídelo ver agora. Os cursos nunca caducan. Non. Parece o Carrefour, un pouco parece o Carrefour, sí. O 3x2 do Carrefour. Bueno, 10 anos de límite, xa vos lo dixen. É o máximo que podedes sumar de anos para a experiencia. A velocidade da experiencia docente non se verá reducida aínda cando os servizos se presten nunha xornada de traballo inferior á completa. Isto marquei no, bueno, por vicio, porque isto é igual que en calquera oposición, pero digo, vou non marcar por se acaso alguén non se fixase ou que fose. Raquel Ramilo, primeira intervención no chat. Ainda a primeira vez que me escribes ti, Raquel, moi mal. Non se valomarán os servizos prestados na universidade pública ou privada. Isto, bueno, aí está. Eu xo comentar un día. Non se valomarán os servizos prestados na universidade pública, pero valóranse os servizos prestados como persoal laboral docente de religión. Os servizos prestados como mestre en escolas infantil no primeiro ciclo de educación infantil valoraranse a partir do curso académico 2008-2009. Vale, isto é como a sempre. O da religión non, pero... Outra pregunta moi habitual que facedes habitualmente. E se non teño traballado un ano, puntúame algo? Por mes. Sumas ata 30 días, cando xuntes 30 días, multiplicas cada epígrafe pola cantidade que tes aí en pantalla. Vale. Que cursos admiten de universidades, sindicatos, da propia consellería, de ministerio? Teño que beber. Outra cousa importante, aínda estaba de hoxe no Discord discutindo iso, eu xa non me metín, porque xa dixen tantas veces que xa na subepígrafe había aí quen estaba discutindo que puntuaba máis dun mestrado, tal. Sempre foi un só. Entón, tampouco sei de onde ven agora esa discusión. Nas subepígrafes 221 e 222 non se pode ter máis dun punto de xeito que únicamente se baremará un máster ou un título de doutoramento. Vale? Só un. Non dous, un. Na subepígrafe 223 únicamente se verá un premio extraordinario de doutoramento. O máster, isto foi unha novidade destas últimas oposicións. Jesucristo, bendito. Eso suman as vacaciones. Suman as vacacións. De que estás falando de que suman as vacacións? Se contan como experiencia os días de vacacións retribuídas para non disfrutadas, sí. Se vos referides a iso, sí. O máster que habilita para o exercicio das profesións de... Bueno, o máster valorarase nos corpos que non requiren máster. Por exemplo, en mestres. En mestres non tens que presentar o mestrado do profesorado. Entón, podedes alegalo. Antes, ata este ano último, non se podía, agora sí.
Bueno, chegamos aquí. Na epígrafe 2.4 únicamente se valoran as certificacións das escolas oficiais de idiomas de nivel avanzado C1 e C2 de acordo co Real Decreto de 22, así como as equivalencias, que non hai equivalencias, pero bueno. Ademais, valoraránse as certificacións dun nivel de competencia lingüística C1 e C2 segundo o marco común europeo de referencia e fixadevos que aquí falanos dunha orde do 21 de xuño de 2016, vale? Entón, se buscades esta orde, o que vos dicía antes, nesta orde ides ter todos os títulos que vos van puntuar. Aquí onde ven os Cambridge e todo isto. Entón, o que tedes que facer é, pois eu teño, ides ao C1 e C2, lógicamente, pois eu teño de alemán o PWD, bueno, pois puntúache porque está aquí. Ou teño o CER ACLES, pois puntúa porque está aquí. Vale, esta orde. Copio vola por aí polo chat por se alguén lle apetece. Aí vai. Isto, a ver. Non se valorará nesta subepígrafe os certificados da Escola Oficial de Idiomas que acrediten un nivel de lingua galega C1 toda vez que constitúe un requisito de ingreso aos corpos docentes nesta administración. Vale. Parece moi ben, pero o requisito é o CELGA 4 ou equivalencias do CELGA 4. Entón, se eu teño un C1 de galego e teño tamén, por exemplo, o curso de perfeccionamento do instituto que tamén equivale ao CELGA 4, por que non me valorades o C1 de galego? Se o C1 de galego é un título que te sacas ti, que tes que ir ou a clase ou vas directamente a un exame, se vas a clase tamén tes que ir ao exame, é un certificado que che dan, non é un papel que vas por ele ao centro e que presentas e xa cumpres o requisito de galego. É unha cousa distinta ao C1, entón o C1 de galego pois debería puntuar tamén, coño. É que eu estas cousas é como ti en vez do CELGA 4, por exemplo, penso que podes tamén, se tes a licenciatura en filoloxía galego-portuguesa ou algo así, creo que pon, tamén estás exento de galego. Entón, por esa regra de 3, se non contas un C1, tampouco contes a quen teña a maiores a licenciatura de filoloxía galega, tampouco lle vas contar no apartado de titulacións. Pois sí que che contan. Joder, pois conta o C1 tamén. Non sei. Iso non é xusto, é como se non lles valoran o C1 de francés aos de francés. No, pero aquí non é así exactamente, é que o C1 de galego non é que non lle puntúas de galego, é que non lle puntúa a ninguén. É un pouco distinto. Sabes, o C1 de galego non lle puntúa a ninguén, o C1 de francés puntúa a todo o mundo que o teña. Pero o que digo é, joder, o C1 é un puto título. Entón, se eu teño estudei aquí en Galicia, teño o CELGA 4 porque me dan un papeliño no instituto, e a maiores teño o C1 porque non me puntúas o C1. Non sei. A mí non me cadra. E aquí o que vos dicía antes, o que puntúa aquí en formación son cursos, seminarios, grupos de traballo, proxectos de formación en centros e congresos. Certificados de innovación, aquí eu non lo veo. Na certificación dos cursos organizados pola universidade, moita xente está me preguntando, puntuarame o curso da universidade, non sei que. O de sempre, se ten a firma do reitor e ten as horas expresas, o de sempre. Mirad unha cousa, agora cando dixen o do C1 de galego vexo moita xente, varias persoas aí que está expoñendo, iso non é xusto, menuda injustiza sobre o C1 de galego. Eu xa hai non sei canto tempo que dixen que o C1 de galego non ia puntuar. Entón, só quero saber se vos estades enterando agora de que o C1 galego non puntúa. Quero saberlo por curiosidade. Sabes? Porque é en plan, cago en Dios, pásame aquí horas diante dunha cámara, escribo en 50.000 sitios, en 50 redes sociais que o C1 galego non vai puntuar e resulta que ainda hai xente que se está enterando agora, sabes? É así un pouco... Pero bueno, gustaríame que sea así, pois que me dixera, non, pero tiñamos esperanza de que o puntuara, vale? Pois a única esperanza que eu teño é que na mesa, cando lle digamos isto, pois que entraran en razón, pero... Outra cousa que se sacaron da manga, cando os cursos ou actividades viñasen expresadas en os créditos, atenderáse co número de horas, 10 horas ou un crédito, vale? No suposto que algunha persoa aspirante presente algún curso ou actividade de formación en créditos ECTS, sin que figure o número de horas, considerarase cada crédito, isto sacaron eles da manga, equivale a 25 horas.
O C2 de galego ten que puntuar. Aquí non vin en ningún lado que non puntúe C2 de galego.